Estos dous señores altos quedaron no segundo posto. A ver, contádame como fizeste para chegar a ese posto. Porque tiñades que ser os primeiros, pola altura polo menos. É que sobornamos a organización para chegar hasta aquí. Houve un soborno. É que sodes cuñados entre os dous. Sí, polos dentes. Que vos parece este xogo? Que vos parece esta organización? Que vos parece mal, moi mal, me moi mal. Ainda non cobramos, había uns premios aí, ainda non cobramos nada. Pero sabedes canto cobraredes? Ai, Ou cando? ai, cando, eso non dixeron. Será cando a lotería de Navidad. O mismo que a lotería, non viñeche a cobrala. Porque non había fondos. Sempre toca a lotería. Sí, sempre. Este ano polo menos tocou. No, todo estuvo moi ben, moi ben. Logo vostedes van a participar máis anos. Ai, eso vas a saber, ten que cambiar aquí o comité organizador, Hubo moito descontrol. Según o que cobren, non? Non pode ser que ganen xogadores de brisca. Este outubro non é a brisca. Os da brisca ganan, non? Sí. E vostedes xogou moitas veces ao tute? No, a primeira vez, mire que suerte, chegamos a final. Non me ganou, segunda vez, pero hai un solo. Bueno, cantante. saben Vostedes saben canto lles vai a tocar, non? Saben canto lles vai a tocar de premio? Ai, non, eso sí que non. Pero vai tocar algo, non? Tocará pagar... No, non somos amateurs, non nos dedicamos profesionalmente a esto. Tocarálles pagar a cerveza que tomaron, polo menos. É verdad, ni siquiera invitaron unha cerveza. Eso poñalo aí, no libro. No libro Guinness dos récords. Sí. Un torneo sin pagar nada. Nada, esto é un desastre todo. Bueno, pues logo vamos a quen escribimos isto. Bueno, moitas gracias por participar e hasta outro ano que van a ganar o terceiro posto. Cando sale na galega? Sale na galega. Que día? O día que iramos nós.